Bo día a todos e a todas. Imos a empezar o pleno, a sesión extraordinaria do pleno de xaneiro de 24, con un único punto na orde do día, honras e distincións, concesión dos premios Cidade de Pontevedra 2023 nas súas dúas modalidades, A, persona física, B, persona xurídica, asociación ou colectivo. O señor secretario ten a palabra para ler o dictamen. Grazas, señor presidente. Bos días. A Comisión do Pleno Permanente de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 11 deste mês dictaminou favorablemente por unanimidade a aprobar a proposta do xurado cualificador e, polo tanto, concesión dos premios Cidade de Pontevedra na súa edición 2023 na modalidade de persoa física ou a dona Teresa Abelleira Dueñas e como persoa xurídica a Matriusca Produciones. Ben, entón, compre votar, votos en contra, ningún. Non hai intervencións, Non. non? Ou sí. Abstencións ninguna. Votos a favor, 25, non? Estamos todos? Apróbase por unanimidade. Levantamos a sesión hasta unha da tarde.